Voces que fan 50 anos de historia e poucas en Lugo poden dicilo. A Coral Polifónica de Chantada sí, están de aniversario. A alma pater desta agrupación foi un párroco chamado Modesto Fernández. Tiñan entusiasmo en facer un grupo. A materia estaba, había que movela e poñela a funcionar. Eso foi o que fixo don Modesto e os primeiros membros da Coral Polifónica. Na súa memoria, e porque as bodas de ouro non se chegan todos os días, a agrupación quixo celebrar o 9 de novembro o seu medio século con este festival de música na igrexa parroquial e xunto aos seus maiores fiéis seguidores neste tempo, os chantadinos e chantadinas. Non só non fallaron unha vez máis, senón que ateigaron o lugar. Alucinei, eu non pensei que chegáramos a ser, porque, oye, que actúas e tes, moita xente, pero o domingo eso era unha cousa terrible. Ali non se collía, toda a xente de pé, todo, o sea que foi moi bon, moi bon. Eu non pensei que o pueblo nos quixera tanto. Ai, maravilla, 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 de maravilla, lo pasamos bomba. Subiron ao escenario media dúcia de agrupacións galegas. Coa de Chantada deleitaron os presentes corais de zona como a de Silleda ou Belesar, pero non todo foron grupos de canto. E depois estaban 9 grupos ou 9 grupos daqui do pueblo. A banda de música, os cantares do Asma, o garrafón.com, as pandereteiras, 2 grupos de gaitas que hai, da banda de gaitas tradicional de Chantada e a banda de gaitas do Concello de Chantada. Estaban tamén os frades do convento. Unha xornada para o recordo. Maravilloso. Yo no paré. Estuve en 3 votaciones y estuvo moi bien, moi bien. Tras a resaca tocou primeiro ensaio, primeiras impresións da executiva e chegada dos membros cun entusiasmo especial. Ensayan 2 veces a semana nesta sala da Casa da Música, as ordes de Marcos, quinto director na historia da coral e discípulo do propio fundador. Ao principio, cando empecé, pois non, mellor non era moi consciente deso, agora sí que o vou vendo, e eles, sobre todo os que levan máis tempo, tamén son conscientes de que eu son herdeiro da súa tradición. 39 coralistas compoñen na actualidade esta formación, a maioría de máis de 50 anos. Preocúpalles a falta de relevo xeracional, pero teñen marcha para rato. Me crié en un colegio de monja y allí cantábamos. Entonces tenía mejor voz, ¿eh? Ahora, desde que tuve una gripe muy mala, no estoy tan buena de voz. Pero bueno, sigo aquí, sigo cantando y pienso seguir hasta que Dios mande. Que empecé así por casualidade, non quería ao principio, pero tanto me animaron que empecé e aquí estou. Os máis veteráns, como Jesús, con 39 anos no grupo, lembra a andadura da coral. Galicia, Asturias, fomos a Madrid, de gravarles un disco que ainda cantamos a canción o outro día co Andrés do Barro, actuou aquí no cine, daquelas éramos moita xente, daquelas ao mellor eran uns 50. O que sí quedará para a posteridade a memoria da formación é a do seu fundador, Modesto Fernández. Ambos permanecerán por sempre na localidade, imborrables, na placa que sostén este monolito que dá ben vida á Casa da Música.